Falamos agora de outro accidente, afortunadamente con danos menores na estrada que vai de Santiago a Padrón, pero que confirma a perigosidade desta vía. Trátase dunha estrada nacional con moito coche, moito camión e tamén moito peregrino que ten que atravesar a calzada en varios puntos. Golpe na Nacional 550 xa en Padrón, supostamente polo despiste do condutor do turismo que se foi de fronte contra o camión. Coche pequeno que quedou medio estropeado. Chove sobre mollado. Foi a semana pasada e arriba na Picaraña, pois tamén sei que houve outro, parece que foi bastante fastidiado. Son golpes fastidiados polas imprudencias, polos excesos de velocidade e tamén polo propio trazado. Pois generalmente pola zona de Padrón a Santiago hai moi poucas zonas onde adiantar, entón os puntos son moi peligrosos, moi pouco espacio para poder facer un adentamento con seguridade e aparte que hai moito tráfico pesado. Corre, adiantan, liña continua, e dá exactamente igual. Moito piso a carretera que está sin asfaltar ni nada. Iso tamén, pintaron a carretera, pero asfaltar non asfaltaron. Ao longo destes 20 e pico kilómetros hai varios puntos complicados, sobre todo cando chove. Este é un deles. Ya ten o santuario, principalmente este semáforo que hai aquí, sempre hai golpes porque, claro, é un paso de peatones que pasan os peregrinos, e frena o primeiro coche, o de atrás o ben despistado e bomba. Sucede en varios puntos da estrada. O camiño obriga a que os peregrinos vayan dun lado a outro da Nacional e, de feito, hai cartéis de advertencia. Y además te hace cruzar muchas veces la Nacional, con lo cual, bueno, pues es un tramo más inseguro y no tan bonito como otros. Se siente en los pasos una cierta inseguridad, bastante. Un trozo que ha pasado un camión y nos hemos tenido que echar la cuneta porque la carretera era muy estrecha y había que meterse en la cuneta. El camión casi no pasaba. Que como si os peregrinos estuviéramos molestando no camiño, porque teñen que parar, hai moito tráfico e teñen que parar para que cruzan os peregrinos e hai moito cruce nas carreteras, moito paso de peatóns e hai moitos peregrinos en esta etapa. O problema vende vello e xa houve modificacións en varios puntos do trazado. Antes sí que había co cruce, viñan dos Ángeles e viñan daqui do Areal e solían tropezar, pero ahora desde que está a rotonda non. Piden melloras no firme que leva décadas sen reparar a fondo e máis prudencia por parte dos condutores, pero tamén dos peóns.